Que tal, boas noites? Pasaron 10 días das eleccións municipais e aínda a día de hoxe hai moitas dúbidas, moitas incógnitas sen resolver. Que vai pasar naqueles concellos onde aínda non se sabe quen vai gobernar, como van ser esas negociacións, eses posibles pactos, haberá gobernos en minoría, ou pola contra van ir artellando bipartitos, tripartitos ou incluso cuadripartitos. De todo iso, desas negociacións, deses posibles pactos, imos falar no Contrastes desta noite, de todo iso que se vai argallando, se cadra neses despachos, en esas sedes dos distintos partidos de cara a configuración do novo mapa político da nosa contorna. Imos tentar buscar respostas esta noite cunha mesa de analistas, de xornalistas. Acompáñame aquí á miña dereita o director adxunto do Diario de Pontevedra, Pedro Pérez, moi boas noites. Boas noites. Tamén con nos o director do Diario de Arousa, José Pereira, boas noites. Hola, boas noites. Tamén aquí neste Contrastes a redactora de La Voz de Galicia, Maruxa Alfonso, boas noites. Boas noites. E por último o xornalista Antón Prieto, que tal, moi boas noites. Moi boas noites. E benvido, aparte, un bo coñecedor da política local no Concello de Pontevedra. Bueno, demasiado de cerca. De Pontevedra falaremos tamén ao longo deste programa, como non, pero antes vou vos preguntar por esa repercusión que se cadra puideron ter as eleccións xerais, que se produciron un mes antes das municipais, e se cadra que ocorreu nesa cita das xerais, pois tivo de ter a súa repercusión nas municipais. Unhas eleccións influíron nas outras. Que opinades? Eu penso que non se poden extrapolar os resultados de unhas xerais ás municipais, porque hai outras variantes, pero o que sí quedou claro é que a división da Marea e de Podemos influeu negativamente para esa formación. Ese é o punto de vista, porque depois valoraremos os resultados do PP, do PSOE e do Bloque nas distintas comarcas, e aí evidentemente non influi tanto as eleccións xerais. Mais? Sí, eu creo que se notou no que é a tendencia do voto do Partido Socialista, que recolleu todas esas divisións internas das mareas, que realmente empezaron a perder parte do seu electorado nas xerais como punto de loita ou de frente contra a extrema dereita de Vox, e mantívose un pouquiño despois nas locais. En caso de Pontevedra, por exemplo, tamén en Vila García, onde o Partido Socialista tamén lle sacou rédito electoral, non esa fractura quizáis da dereita. Maruxa? Eu creo que tamén había como, as xerais deixaron como certa sensación de euforia na esquerda, non? E sobre todo no PSOE, que foi o que conseguiu máis apoios, e que eso tamén se deixou sentir nos concellos, non? Que o PSOE tivo máis fácil conseguir eses apoios e conseguir máis votos. Efectivamente, a mí me parece que sempre hai unha franxa de electorado no que influye as tendencias que marcan os ritmos, digamos, xerais da política, neste caso do Estado, non? Neste caso do Estado e de Galiza, en certa medida, porque o caso do PPDG non é o mesmo que o caso do PP, e o caso do PSOE, de alguma maneira, en moitos sitios sí que tirou o efecto Pedro Sánchez e o efecto, ese héroe que nos presentan, que creo que vai ser o próximo presidente do goberno, non? Todo apunta. Bueno, non está ainda moi claro, parece ser. Non sei se a primeira ou a segunda volta, pero nas xerais votase máis o partido que a persoa. Sí, pero hai certa, eu sempre sosteño que hai unha base de electorado sobre o que influyen esas cousas. Non é mayoritaria en absoluto, pero unha franxa de xente que, tendo simpatías ao mellor polo PSOE, nun momento baixo do PSOE non o apoia, e nun momento álxido sí que o apoia. E o mesmo no... Porque se sube a ola gañadora. Claro, efectivamente. Sí, e transmiten certas imaxes de frescura. Eu falaba do Héroe Sánchez porque o Héroe Sánchez, claro, está denostado polo partido, se monta en su coche para hacer campaña, gana as primarias do partido e tal, é unha especie de conformación de un héroe, non? De un herói. Hai moitos concellos onde o Partido Socialista sí que ese efecto, penso que a propia formulación do seu goberno en base a xente independente, non aterrizando agás o caso de Borrell en dinosaurios do partido, que realmente nos tiñan un pouco acostumbrados. Ahora realmente entre el astronauta, el outro, el de más allá, as chicas, un montón de poder femenino, e eso realmente saber usar o marketing político moi ben usado, e eso unha certa repercusión tuvo. É verdade que o PSOE foi o partido máis votado na provincia,
non así o que máis representación no número de concelleiros tuvo, non? Pero e depois íbamos caso a caso, por exemplo, sorprende que en Caldas perda a maioría, sabes? O sea, hai cousas que se chaman a atención, non? O efecto Abel Caballero, por exemplo, non? Que aí non é o PSOE, é Abel. No, sin Claro, Sí, pero creo que nos concellos pequenos, aquí, por exemplo, o que si axudou foi a darlle como un impulso, esa euforia de que somos os ganadores, somos os que vamos gañando. Por exemplo, no Grove, a maioría absoluta de Cabelos non se Primeira vez na explica. primeira vez na historia que hai unha maioría Non hai unha absoluta división, no claro, partido. non hai unha división de esquerda, non Pero, hai... sin embargo, en Cambados non se rentabilizou. En Cambados conseguiu un Subiu concelleiro un máis. concelleiro Sí, máis. sí. Pero Que non Pero bueno, era... tamén é certo que, por Claro, exemplo, na comarca quedaron- do Salnés, sí que é maioría absoluta, como dicía Maruxa, no Grove, tamén esa maioría absoluta en Vilagarcía, e tamén, por exemplo, o Partido Socialista vaise facer co bastón de mando do Concello de Meis, que tamén é algo simbólico, non? É un bastión histórico Sí. do Partido Popular, non? Eu creo que Porque eso é ganar- unha muller alcaldesa por primeira vez E tamén na eso historia, non- ¿no? e Que eso non é tanto ganar o PSOE como perder o PP, que eso realmente a noticia é que o PP perde esa Pero es que plaza a que tendencia era... do PP a baixas se viña das anteriores eleccións municipais. Sí. Conservaba electorado, pero as porcentaxes que baixou na comarca do Salnés, que sempre foi a comarca emblema do Partido Popular na provincia, pois agora quedase con Vilanova, que Ao é mellor Acción, notas claro, eso. é Ao mellor Sanxenxo, que o efecto Termo Martín, recuperou. cando gañou a alcaldía, esos tamén- 2 anos e tal, que supo E aproveitar. a ver que pasa en Meaño. A ver que pasa en Meaño, Tendo sí. aquí a dereita un exfutbolista, tamén se me ocurre pensar que a política da Federación Galega de Fútbol tamén tuvo algo que ver neso. Non na Federación Galega de Fútbol, sino que o señor Louzán non este facendo política tan directamente aquí como porque foi sigue sendo presidente da Sí, Federación sigue de sendo Fútbol, non? presidente. Por eso decía No, que pero creo que tamén se notou- ese efecto Louzán que o Salnés levaba Bueno, el Louzán tiña personalmente, moita presencia na claro, comarca, eso claro Creo que que tamén realmente se hai que notou recoñecelo. moito o efecto diputación, non? Unha nova diputación, Tamén. o Partido Socialista entrou por primeira vez na diputación, ese cambio tamén eu creo que influiu Sí, sí. moito E depois a nivel no que pasou galego- despois bueno, na comarca. Sí, non, da Deputación falaremos dentro duns minutos, porque agora tamén, xa que estades falando da cuestión do Partido Popular, sí que é certo que vai en retroceso, foi en retroceso nestas últimas eleccións, perdeu apoios, tivo a porcentaxe de voto máis baixa da súa historia, conserva, se cadra unha única deputación, haberá que ver o que pasa na Deputación de Ourense con esas negociacións entre o PP e Ciudadanos, e, bueno, o Partido Socialista, como dicimos, lles está pisando os talóns ao Partido Popular, e con isto quero dicir que falta pouco máis dun ano para as eleccións autonómicas, para as eleccións á Xunta de Galicia, entón non sei como poden ir as cousas, que tal lle pode ir a Feijóo, se é que finalmente Feijóo o candidato á Xunta no 2020. Bueno, vai non ter difícil, o que pasa que tamén aí hai que ver a variante das mareas. As mareas aglutinaron o voto, convertíronse en unha forza pois moi importante, e agora divididos pois non sabemos o que pode pasar no marco da esquerda, que pactos podería haber. E despois hai que ter en conta que Feijóo é Partido Popular, pero marca Feijóo. Esa se Que non é o presentou mesmo. cando fora desde aí anos era Feijóo 09, Feijóo e marca Feijóo, e iso tamén é un plus para o Partido Popular. Eso pasou tamén nesta campaña municipal, que moitos candidatos alcaldables do PP fixeron a súa marca e deixaron un pouco máis abaixo Relegada do propio partido, non? E creo Sí, que nas municipais xa, aunque non o fagan, realmente as dinámicas de cada concello son de cada concello e a O visibilidade do candidato é fundamental, eso sin Sí, lugar pero a tamén creo dúbidas. que neste caso, igual que o PSOE lle beneficiou, o PP perjudicoulle salir dunhas eleccións como gran derrotado, coas peores resultados de nunca. E chegar aí, sabes, presentarse aí diante do electorado como gran perdedor. Sí. E aquí tiña que recuperar. Sin tempo ¿sabes? a restañar as Claro, feridas. e non? tiña que recuperar todo e eso non... é relativo, Pero porque PP é unha cousa... En o PP medio é dun outra, debate Sí, pero ideolóxico ainda así, eu importante. creo Sí. que vir de ser o gran derrotado, sabes, como que aos candidatos non lle dou tempo a coller folgos e presentarse de novo. Bueno, E de pero feito eso- aquí sufriu moitísimo castigo, por exemplo, no Grove ou en sí, pero na Cambados. comarca de Pontevedra, por exemplo, sigue sendo a quero forza. pensar que, claro, a forza máis non votada. coñezo a realidade absolutamente milimétrica dos concellos, Claro. do concello como Grove, pero quero pensar que ten que haber outro fundamento que non o logotipo do partido. Ten que haber pero que neste caso un non lle candidato Eu que- queimado E tamén hai un traballo dos gobernos que están, non? Hai un Pero hai traballo unha- dos Pero hai gobernos unha máis variable locais. porque era importante, unha que nova moitos candidata. concellos moito do PP, o PP cambiou candidato en moitos concellos e con pouco tempo, con con moi pouco pouco marxe tempo. para que fora coñecido pola ciudadanía, para que explicara os seus proxectos, para que entonces pasou no Grove, pasou en Vilagarcía, pasou en Meaño, En Meaño, digo. E sin embargo en Meis, que igual era onde tiñan que ter cambiado hai tempo, porque todo o mundo sabía que igual non
igual que había posibilidades de perder, Sí. optaron por mantelo hasta o final, e noutros lados como Meaño, que se especulaba hasta o último momento, de feito a min Lourdes chegoume a decir que sí, que ela iba, que se iba a presentar, e 2 meses despois cambiaron completamente no de... 2015 en Meixa quedará con a maioría Xa estaba absoluta a cousa por cuestión de moi- 7 votos, creo recordar que era, Sí, non? sí, estaba moi axustada. Bueno, falando de maiorías absolutas, mira que se falou, no caso de Pontevedra, desa maioría absoluta, todas as enquisas lle daban maioría absoluta a Lores, por fin, 20 anos despois, vai conseguir esa maioría absoluta, e ao final que non a consegue, e máis, tiña 12 e agora vai ter 11 concelleiros. Non sei como vedes as cousas os pontevedreses. Pois mira, as enquisas, o mismo día das eleccións, ás 8 da tarde, a enquisa da Televisión de Galicia daballe entre 13 e 15, non? E depois a realidade foi outra. Pero aí tamén hai que ver que a Lei de ON e a División das Mareas xogou, eu creo que en contra, incluso do goberno de Lores, non? Porque a división do voto da esquerda entre as dúas Mareas e Podemos restoulle, eu penso que un concelleiro, doulle outro ao PP por esas sumas e restas que se fan as divisións da Lei de ON. Claro, eu creo que aí xa hai un perxudicado o BNG de Lores. Sí, pero é certo que se baixaron algúns votos Sí, e que non se subiron e que os demais subiron. A mí me parece que eu sei que é unha cousa que fora do ámbito do bloque non se comparte moito, pero desde logo o papel de ENCE foi fundamental en esa perda miúda de votos. Podo non compartir o rollo do gran hermano de ENCE que meteu moito diñeiro na campaña e tal. Seguramente na campaña electoral en sí non meteu moito diñeiro, pero a política de ENCE, de desgaste do goberno municipal a partir de moitísimas accións non demasiado espectaculares, ao mellor, a este equipo de fútbol tal, a este equipo de básquet cual, a esta entidade musical pois le compra un piano, o que sea, non? Esa historia, e despois outra dimensión que a mí me parece que tuvo moita importancia, que foi a campaña de tipo emocional dos traballadores. Unha campaña feita de pasquíns de fotocopias, de tal, poñendo mensaxes moi básicas e moi directas sobre, por suposto, a maioría mentiras, estou dicindo pero que van ao aspecto emocional do voto, non? Entón, el alcalde del paro, el non sei que, o alcalde do paro, pero, a ver, Pontevedra sempre ten 2 puntos máis de emprego que Vigo, por exemplo. Non é o alcalde do paro, non pode ser. E encima non é unha competencia municipal, e encima, vamos, que son todas ese universo de patrañas que usa ENCE normalmente contra o goberno, e bueno, me parece que lles diron algúns resultados, non porque lle restañaran ao bloque votos, que perdeu non moitos e moi localizados na zona rural, que se vota a cidade sola, desde logo, o rollo de Pontevedra non mira o rural, non invirte no rural, si se invirte moito máis no rural que na cidade, eso sabe todo o mundo. Pero esas ideas forza de esa campaña que fixeron o PP, que fixo o PSOE, que fixeron todos, por eso, pero esa chuvia miúda do desgaste natural dun goberno, que a mellor outra cousa é que a campaña do bloque fose mellor ou peor feita, pero desde logo eso tuvo unha importancia, me parece que crucial nese movimento escasito de votos, que foi o que determinou esa sensación de derrota do bloque, que non foi un tal derrota, porque 20 anos despois seguir tendo unha maioría tan grande, pois non. En Pontevedra pasaron varias cousas das que xa comentaba vos aquí, non? Por exemplo, esa subida do Partido Socialista, tamén esa desaparición da Marea, que tamén concorría fracturada con Unidas Podemos. Se vos parece, poñémolo foco por un instante nesa cuestión das divisións de Marea, de toda esa problemática que foi xurdindo a beira desas mareas municipais, tamén as novas candidaturas que se foron pois separando das mareas orixinais, pasoulle dende logo factura a todos os niveis, non? En Pontevedra, desde logo que sí, vamos, o sea, creo recordar así de memoria que a Marea sacou un 3,60% do voto, a Podemos sacou un 3,011%, o sea, se hubieran ido xuntas, hubieran sacado como mínimo un concelleiro ou estarían pelexando polo segundo, como xa tiñan, non? Seguramente os resultados do PP non serían os mesmos, porque pola lei de ON, e o PSOE, pois, a mellor hubiésemos repetido o mapa político do que viñamos, non? O que será interesante agora é
saber de cara ás futuras autonómicas, e non quero adiantarme ao mellor a futuros temas que plantexe o moderador, pero o que sería interesante é esa xente que se foi do bloque cabreada, porque non soubo, digamos, respetar a maioría democrática que se establecía no interior do bloque e se foi cabreada. Que se foi cabreada as mareas. Foise cabreada as mareas, díronlle azos a Esquerda Unida e a Podemos, que eran forzas, bueno, Podemos non se sabía o que era, porque vive do logotipo madrileño e sobre todo del señor Iglesias. Pero está por ver ahora ese digamos, ese divorcio, como se vai dirimir. Si os que se foron do bloque volven para o bloque, aunque sea coas orellas así un pouco gachas, e que queda de Podemos Esquerda Unida, que para min é unha especie de bueno, Podemos convertiuse no vello PC, xa prácticamente. Imos con Maruxa despois. Bueno, imos contigo despois con Maruxa, veña, da igual. Bueno, de feito, eu creo que moita xente que das mareas pasouse como votante ao bloque, porque de feito o bloque nas xerais doblou, nas europeas doblou duplicou con respecto a 2014 o número de votos. Outra cosa que non fosen tampouco moi suficientes e o gallá lle pasase eso nas xerais hai pouco tempo, que por lo menos hoxe a mellor no debate de mañá o pasado tiñamos algo. Rozou os 100.000, non? Entón, ese votos, suponso que é o que está vindo de volta. Pero respecto á división, por exemplo, no caso de Vilagarcía, hai un caso, presentouse a Marea da Vila, que iban a ser a confluencia das esquerdas alternativas ao Partido Socialista, e estaba todo logotipos, medios programas feitos, hasta que chegou o momento de fricción. Vilagarcía en común. Vilagarcía en común, en Marea. Entón, o electorado, creas que non, observa esas divisións, e observar esas divisións, pois claro, non lle supón a confianza. Aparte, nas xerais, un candidato de En Común iba nas listas de Marea, un candidato de Común iba nas listas de Podemos. O sea que... E ao final, Esquerda Unida tiña 3, creo recordar, anteriormente somos maioría 1 e agora Vilagarcía en Común queda con 1, únicamente con 1, o sea que pasoulle factura esa... Que esquivar unha cebola na Eu creo que ao final... Foi complicado de explicar. Eu creo que o problema desto é que a xente non o sabe entender. O sea, ti non lle podes explicar a unha persona que de repente estás neste partido, que de repente vas a este e que ahora te vas a este outro. E que eso é o que está fallando, non? Porque a xente non sabe... Había xente desde Esquerda Unida hasta... Canta xente sabía exactamente a quen pertencía en Marea e a quen pertencía en Común. Ou a Marea da Vila e en Común. Seguramente non moito. E que era... Revela a bisoñez e claro, era algo completamente caótico. E que diferencias había entre uns e outros? Claro, de feito, hasta un mes antes, prácticamente, iban da man. Non, en Pontevedra, en principio, non se iba a presentar Podemos, e ao final presentou candidatura, co cal acabou dividindo todavía máis as posibilidades de... Claro, ese foi o principal problema entre o electorado, que non entendeu ese, porque si unes forzas para ter representación, o sea, costanos a nos que estamos todo o día en riba deso, saber quen vai donde e con quen, como para que alguén que lee o periódico... Un momento un poquinho caótico, a verdad. Claro, como para que alguén que lee o periódico unha vez a semana diga... Podemos normalmente vive del iglesismo, del logotipo de Madrid, de Podemos, e as mareas son eses residuos históricos do nacionalismo, máis ou menos tal, cada un coa súa parroquia, cada candidato co seu máis ou menos grupo de votos, familias... Pero que aquí en Vilagarcía estaban ao revés, creo, non? Sí, aquí o proxecto realmente era un proxecto transversal, que non era só de recoller o voto de Esquerda Unida, sino que había socialistas. A verdad que era moi interesante, porque tiñan xente representativa de toda a esquerda. Entón era un proxecto, digamos, a casa común, a parte do PSOE. Pero, sin embargo, creo que esa ruptura... A nivel galego. A nivel galego, estaba a nivel local. Sí, pero empezou a nivel galego, a nivel galego, con Luis Villares, empezaron aí a romperse, a tirar un... Mellor rompen por detalles, que eso despois o electorado, pagou na... É que é difícil de explicar. Como romperon co bloque. É que é difícil de explicar. O Congreso de Amio... Cando era un proxecto realmente interesante, non? A ver, temos folgos para facer
para con este plantexamento, esta dimensión social, este argumento, este discurso, esta visibilidade, este tal, temos folgos para facer dúas casas distintas. Bueno, pois, para min o egocentrismo de Beiras foi o que realmente dirimiu ese comportamento absolutamente pueril e egocéntrico, claro. Pero pagaron moi caro. Pagaron moi caro ambos, claro. Todas as claro, alcaldías que tiñan. Sí, pagaron moi caro. Bueno, me estou referindo a xa hai 5 ou 6 anos. Non, xa daquela, pero vamos... Fai 4 anos conseguiron representación na Coruña, en Ferrol, en Santiago, Compostela Aberta, e agora quedaron todos... Estaban na cresta da ola, claro. Podemos aínda non se pero, desvelara como... Pero, por exemplo, outros concellos da nosa zona, por exemplo, vénseme a mente Marín, a Marea Marín, que tiña 3 representantes e quedou sen ningún. Eu creo que as poucas excepcións que hai son na zona dos Salnes, por exemplo, en Cambados, onde, bueno, está por ver o que pasa con eses votos que están na Xunta Electoral, pero somos Cambados sí que subiu, e tamén, por exemplo, en Valga, que sí que chegou ao consistorio esa forza vinculada tamén a Marea Valga Viva, pero no resto a cousa ou foi a menos ou quedaba como estaba. Bueno, eu creo que en Cambados sí que lle sacaron un pouco de partido a eses anos de goberno, non? Sí que conseguiron rentabilizar un pouco, pois estar presentes, estar no goberno, e de aí veñen eses apoios a maiores que non tuveron nada que ver. E despois que, claro, en concellos pequenos como en Cambados ou como en Ribadumia, non houbo esa división das mareas, porque non había nada máis que Somos. Entón era Somos. Non cambiaron de nome tampouco. Claro, nadie cambiou de nome, mantiveron o partido. Sabes, ti sabías a quen estabas votando e sabías o que defendían. Eso é importante. Claro. E tiñan un bagaje de gestión. E tiñan... Que eso tamén é moi importante. Vender, porque a veces non pasa, pasoulle a Sal en Sanxenxo, que estaba no goberno, e ao final... Bueno, son as cousas máis extrañas que... Bueno, pero quizás a Sal lle pasou factura... unha maniobra moi rara. Fai 2 anos, sí. Claro, igual lle pasou factura esa maniobra, non, de entregar a alcaldía. O que sacou máis rentabilidade está claro que foi Telmo Martín nesa situación. Porque generalmente quen lle saca rentabilidade son os que están alcaldes. En Vila García estaba en minoría, e de repente, pois, un resultado histórico. Aí hai un traballo. No, por exemplo, aquí en Ribadumia, non? Que a cabeza visible, digamos, que era Independientes por Ribadumia, foi a forza que subeu, e as outras dúas que forman parte do tripartito, pois ao final quedaron como estaban. Porque a xente ao final o que ve é a imaxe do alcalde. Sí, sin embargo, en Cambados, o que rentabilizou foi Somos a costa do bloque, precisamente, que lle sacou un concelleiro, non? Tuvo máis visibilidade realmente ao longo de toda a legislatura, non? Porque igual Cambados estuvo un poquinho máis centrado en cultura, e eles tiñan, pois... Sí, no caso de Cambados tamén pode ser un pouco polo reparto das áreas de goberno, porque sí que é certo que o bloque tiña cultura, deporte, bueno, non eran... Bueno, tiña áreas moi representativas, deporte, educación, pero bueno, sin embargo, por exemplo, Somos sí que tiña outras áreas, digamos, como máis... Servicios sociais. Servicios sociais que... Ou Cambados... A loita do centro de saúde, pois, tamén foi importante, non? Sí, eu creo que é máis... Esa reivindicación. Cambados era o que tiña máis... Era o que tiña máis visibilidade e máis representación, e que estaba máis cos veciños, e con obras, e non conseguiu sacarlle rentabilidade, e ele tiña moi claro que o segundo tiña fijo e non foi así. O que vai pasar en Cambados, a verdade que é unha incógnita. Dependemos agora dos votos da Junta Electoral, do que contes esa media dúcia de votos para o PP ou non, que podía permitir que gobernara o PP co apoio de Somos, e despois... De Pode, perdón. Ves? Eso pasou en Cambados. Malas pasadas ese nome. Hai 4 anos sí que houve problemas entre Pode e Somos, porque hai xente que votou a Pode pensando que estaba votando a Podemos. Sí, é posible. E realmente, o sea, non hai nada máis alonxado de Podemos e votar a Pode, Xogalle malas pasadas a moita xente ese nome. Non sei se vos aventurades a vislumbrar un posible goberno en Cambados. Non sei que crees que pode pasar finalmente. Eu fixe unha columna de primeiro que poñía o xogo da galiña, que van dous coches a enfrontarse, porque está o Partido Socialista que quere o apoio da investidura pero sin compromisos previos. Despois está Somos, que sí, douche apoio na investidura, pero antes firmamos o pacto. Entón, nesta tesitura están que ni ti, nin eu, nin o, chegará o momento e a ver quen vota cada un. Vai a ser un alcalde por sorpresa, igual que fora hai 4 anos. Haberá un cuatripartito, tripartito. A ver, eu creo que por a lógica apunta a eso, pero no xogo este no que estamos, cada un está en posturas inamovibles. Salvo a sorpresa que non se agardada da Xunta Electoral. Bueno, creo que da Xunta Electoral está difícil, non? E creo que o lóxico... Son 15 votos os que reclama o Partido Popular, imos explicar, son 15 votos os que reclama o Partido Popular, que serían papeletas ao seu favor que foron declaradas nulas. O Partido Popular agora reclamounas na Xunta Electoral e desas papeletas lle validan 9, o Partido Popular conseguiría un 8º concelleiro que lle quitaría a Somos Cambados e, polo tanto, pois unha posible unión entre os populares
Populares e Cambados pode, pois podería artellar un posible goberno liderado por Luís Aragún. Aí está o xogo. Son 9 papeletas que é complicado. Pero que xa non só é Que complicado que lle otorguen as 9 papeletas. Porque, por exemplo, bensemamente Porque hai 4 despois anos hai que en... volver a negociar con Pode. E por que damos por feito que esta vez sí que vai a sentarse? Eu entendo porque Pode neste momento está fora. Xa, A única- está a única fora, opción- pero por eso creo que Fátima non se sentou a negociar por ahora, porque non quere deixar Claro, fora a Pode claro. a espera de Espera. que resolvan polo outro lado. E se resolven Que despois o da cu- festa do Albariño? Bueno, non pasa. É que en teoría creo que ten data límite sobre en principios de xullo ou algo Ata o así. 6 de xullo, creo que... Eso vai Sempre retrasar. principios de Bueno, xullo. que vai por favor, retrasar- era un chascarrillo Vai retrasar, estúpido, no, vai retrasar, Vai Digo que retrasar tanta... vai retrasar outra vez a constitución da Diputación, o sea que vamos a Sí, estar hai outra que vez. atrasar Pero fora digo polo que, tema de que Caldas. todos son como unha serie de carambolas que se teñen que dar, que eu creo que é complicado. Claro que son E que 9 o lóxico- papeletas que, por exemplo, en Caldas hai 4 anos, lembrades que Juan Manuel Rey conseguía maior resultado, Por pero un eran voto, por un voto, por un por- voto ou por Claro. dos, non lembro E aparte exactamente. ten que conseguir 9, creo que lle quedan de 10 ou de 11, sabes, non hai moito A margen ver, é para moi que... No, difícil. creo que son 6 que- votos, que nove e chas. son 11 os reclamados. Que nove papeletas Os de- que os de- foron eran 11. vistas Sí, quedou cada un 11. papeleta por 5 Apoderados, compromisarios porque algúns máis que teñen 3 membros de tachado cada o nome. mesa. É moi difícil que pode haber un caso ou dous, pero rarísimo. Outro tema é o supoño, de... En ¿no? Tui están por unha papeleta. Unha Sí, papeleta que unha marcaron papeleta da con maioría sí, que absoluta. marcaron con sí. Pois aí está o PSOE pelexando para que lle anula esa papeleta que lle daría un concelleiro máis e a maioría absoluta en Tui. Fíxate. Bueno, se vos parece, descansamos un chisco a volta da publicidade, falamos do futuro da Mancomunidade dos Salnés, tamén do futuro da Deputación de Pontevedra e de outros moitos asuntos que nos deixa esta resaca, esta longa resaca aínda desas eleccións municipais. Volvemos agora. Aquí estamos de volta, seguimos no Contrastes aquí en Canal Rías Baixa, estamos analizando pois todo o que deu de si esa cita electoral do pasado 26 de maio e agora, se vos parece, falamos de Ciudadanos porque sí que é certo que parece que non acaba de arrancar ou de despegar aquí en Galicia. Houbo, bueno, concellos onde sí que tiña representación do 2015, por exemplo, en Ribeira que a perdeu, ou por exemplo tamén en Pontevedra onde mantén esa única acta. O certo é que, a pesar de todo o ascenso que sufriu non a nivel español nas pasadas xerais, aquí en Galicia a cousa non lles vai tan ben. Eu creo que o de Ciudadanos é a excepción que cumple a regla da que falábamos antes, ¿no? De que se vota máis nas municipais a persoa, o candidato, que a marca. ¿No? En este caso, o Partido Laranxa, que mudou de candidato en Pontevedra un mes antes das eleccións, pois eu creo que tivo esa bagaxe, ¿no? Porque realmente Agollo Revenga, un empresario da cidade, non o coñecía moita xente e políticamente, desde logo, non había tido ninguna actividade. Aí hai unha bagaxe da anterior candidata, de María Rey, que acaba de renunciar e de marcharse. Con toda a razón do mundo. Claro, un mes antes. O de Ciudadanos en Pontevedra dá para, non sei se para un culebrón, pero polo menos para unha película, non? Sí, a verdade é que sí, porque... Pero hai unha cousa que decías que a mí me parece interesante, que é que por que non ten éxito Ciudadanos en Galicia? Porque son vasos comunicantes Ciudadanos e o PP. Si o PPDG resiste, Ciudadanos non pode ter éxito, porque se están debatindo o mismo corpo electoral. Entón, só si a marca Feijóo non funcionase por algunha razón, porque a xente empezara a ver que, bueno, que eso é unha cousa moi básica e moi conservadora e moi, bueno, aparte de esa visibilidade que ten o candidato, pois detrás non hai nada, son só unha, para ao meu xuízo, un grupo de oficinistas arranxando cousas burocráticas, que é o que fan. Si esa marca funciona, si a visibilidade de Feijóo funciona, non poden funcionar Ciudadanos, porque realmente tería que levantar os votos a alguén, e a quen os vai levantar ao PSOE é moi difícil, porque o PSOE además está en racha e tamén a un lle funciona a marca Feijóo e a outro lle funciona a marca Sánchez. Das Mareas é moi raro que vayan votos a Ciudadanos. Pero é sorprendente o de Ciudadanos, de todas maneiras, porque é un partido que en Galicia non ten unha estructura visible. Eu creo que o problema é ese, non? Que Ciudadanos é un partido nacional, pero non nin para municipales, nin para, siquiera nin para autonómicas. A xente non o ve así. Claro. Penso que non ten discurso Ciudadanos ahora mismo, porque tampouco ten unha cabeza visible o que falamos, pero, por exemplo, no que Pontevedra xa está na corporación, agora tamén entra na comarca do Salnés por primeira vez, en Vilagarcía e en Sanxenxo.
E creas aí, pois imagino que será o momento de facer unha base, porque o discurso de Ciudadanos que nos ven de Rivera, Cataluña, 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 aquí realmente non cala moito. E se analizas un pouco a actitude, os que somos de Pontevedra podemos facelo, e me parece que Pedro vai estar relativamente de acordo conmigo, pasou unha cousa moi curiosa en Ciudadanos. Ciudadanos chegou ao Concello de Pontevedra con un afán positivo, con un afán absolutamente colaborador e tal. De feito, foi a única persoa que empezou a ir ás xuntas de goberno, porque en Pontevedra a xunta de goberno pode ir, ofreceron, polo menos no último período, podía ir calquera concelleiro, aunque non tuvera, lóxicamente non tiña voto, non? Pero sí que podían ir como unha fórmula de transparencia e tal. E empezou a ir, e foi a mellor durante meses. Cando se enteraron que era eso del bloque en Madrid e tal, e que estaba negociando presupuestos e tal, dixen, oye tía, le puseron firme e esa muller cambiou completamente o discurso e plegouse ao que, lóxicamente, se está nun partido, ten que acatar as normas que lle veñen de arriba, e plegouse a ese discurso. E por iso digo que realmente non hai unha estrutura sólida, nin ideolóxica, nin nada, e ahora mismo que está prácticamente para un votante galego o que distí, Cataluña e tal, está casi equiparándose con Vox, agora en temas como franquismo e tal, pero en certos asuntos de la bandera, este rollo nacional que teñen algúns e tal, que exacerban, digamos, la rojigualda de esa maneira e tal, pois en Galicia non creo que ese discurso cale, porque en Galicia a xente non será nacionalista, pero non me toques lo del país porque... Os galegos non queremos sobresaltos. Claro, e me parece que temos moi claro, como comunidade, temos moi clara a nosa identidade. Outra cousa é que eso non se reflexe nun comportamento nacionalista, porque ao mellor o nacionalismo tamén é como é. Pero o nacionalismo mudou tamén. Pero tamén mudou, sí. O bloque de ahora de Ana Pontón non é o bloque... De aí tempo, sí, efectivamente. Pero, bueno, pero tampouco acaba de levantar como a mí me gustaría, por exemplo. A mí me encantaría que o bloque de Ana Pontón, mañá ou pasado, cando sea o discurso da investidura do goberno de Madrid, pois tuvera algo que decir, non? E hoxe por hoxe Ana Pontón, ou quen fose, Carme da Silva, ou o diputado que teria que sair na Coruña, que non recordo quen era, pero que estuveran vendo al señor Felipe VI e aí funcionou o de Unidas Podemos, porque aí sí hai representación, en la que casi nadie coñecía a candidata Yolanda Díaz. Sí, non a coñecía ao principio, pero Yolanda Díaz ten unha cousa que é unha estrela mediática, que foi desas persoas que, a ver, no nacimento, no desenvolvemento de Podemos, creo que ten moito que ver o aspecto mediático. O sea, o comportamento de la Sexta, ao principio de todo, depois xa tomaron outras medidas e tal, pero ese rollo Inda Iglesias do principio e tal, a partir de aí, tanto Vescansa como Yolanda Díaz foron, digamos, creadoras de opinión a raíz dese, a través dese programa. Entón, eso fixo, digamos, aumentar a súa visibilidade. Entón, efectivamente, puestas en Coruña, Yolanda Díaz non é da Coruña, non ten nada que ver coa Coruña, pero sale igual. Por que sale igual? Pois porque é unha estrela mediática e sempre hai un capital político neso. Outro asunto mediático, a Vox, que tanta presenza ten nos medios de comunicación, pero que en Galicia non vai ter ningunha presenza en ningún concello, porque ali onde se presentaron non conseguiron ningún concelleiro, ningunha concelleira. Aquí na nosa contorna presentábanse en Pontevedra, tamén en Vila García, finalmente non conseguiron nada de nada. En Vila García especulábase que podería haber alguna posibilidade, porque nas Xerais tuveron 1000 e pico votos, e se mantiveran eses votos, pues había posibilidade de que entraran na corporación, pero bueno, finalmente quedaron en 400, un pouco lonxe de acadar o concelleiro, non? Pero eu creo que ese discurso aquí, o que falábamos do Ciudadanos, realmente non cala,
pois o de Vox pois moitísimo menos, moito máis radical, rupturista, extremo, entonces eu penso que a xente Me parece que o galego medio considera a Vox un insulto, unha especie de insulto, porque leva esa agresividade tan imperialista e tan españoloide, porque para min tamén España é outra cousa, non é eso, pero tan esa épica del fundo da escola del Catón en Coruña estiveron a punto de sacar un diputado. Sí, pero efectivamente, pero hai variables que poden dar máis en Coruña, pois eso, a población que hai na mellor maior en relación a outra tal, ou, bueno, podía pero despois de todo non ten esa sensación de que imperou o sentidiño do que falamos sempre, non? Rapaz, vota con sentidiño e tal. Pero eu creo que lle pasa un pouco o que lle pasa a Ciudadanos, non? Que non é un partido para gobernar a nivel local. Pero se está desinflando, Sí, pero me refiro que, vale, a nivel xeral ti podes, non sei por qué, ter algún motivo para votar a Vox, non? Pero a nivel local, que vas a defender como Vox? E sobre todo se fai como Pontevedra, que é un enxeñeiro municipal que pon no seu cartel unha ponte de unha cidade irlandesa en vez de a Ponte dos Tirantes. E dices tú, bueno, a ver, en que nos perdimos, non? Obriño, vamos a ver, hai unha cousa que teño que manifestar, non me cae mal o candidato de Vox de Pontevedra, un compañeiro, un señor que traballa no mesmo sitio donde traballaba eu, e sempre foi un magnífico compañeiro, non? Pero claro, fallos dese tipo denotan unha falta de relación coa realidade moi grave, non? Porque dices, vamos a ver, como pode ser isto? Mandarlle o cartel de onde? Quen confundiu a Ponte dos Tirantes? Ningún pontevedrés pode confundir a Ponte dos Tirantes con nada, pese a ser a última en construir, ou a penúltima en construirse. Non, a antepenúltima xa, cantas se construíron despois da dos Tirantes? Estou pensando que hai moitas pontes por aí. Bueno, agora que... Pois agora que xa lle fixemos un traxe, digamos, a cada unha das formacións políticas, a ver que tal lles foi nesas eleccións, se vos parece subimos ás altas esferas, falamos da Deputación, pero antes, se vos parece, falamos tamén do que vai acontecer na Mancomunidade do Salnés, porque tamén a súa presidencia está no aire e todo podería depender do que aconteza finalmente nos concellos de Cambados e no concello de Meaño. Imos escoitar, antes de nada, unha pequena reportaxe na que resumimos como está o panorama na Mancomunidade. 10 días despois das eleccións, o futuro político da Mancomunidade do Salnés segue a ser unha incógnita. Antes de despexar o futuro do ente, queda pendente saber de que cor serán algúns dos gobernos municipais. Cambados ou Meaño, por exemplo, serán determinantes a hora de artellar a nova estrutura comarcal. Pues sí, es importante, esos concellos son importantes todos, claro. Claro, todos tienen el mismo número de votos, entonces, de verdad, que es muy difícil hacer ningún cálculo de mancomunidad. Pero de verdad, es que no creo que nadie lo pueda hacer. Además, hubo alguna noticia en prensa y yo cuando la leí me dio hasta un poquito de resistencia. No sabéis cómo funciona esto, no se puede calcular de momento. O único claro a día de hoxe é que ningunha formación ten maioría na Mancomunidade, polo que as diferentes forzas políticas terán que negociar. O papel dos independentes pode ser de novo clave. En este momento, tal como sabemos cuántos concejales va a tener cada partido en cada ayuntamiento, no sabemos cuántos representantes va a tener la Mancomunidad cada partido. Hombre, lo que sí está seguro es que vamos a estar en la misma situación que hace 4 años porque no va a haber mayorías, ¿no? Entonces, pues habrá que sentarse y hablar. Y con eso no estoy diciendo que yo sea el candidato del PP a la Mancomunidad, que es un tema que no se ha hablado. Así que a pregunta é obrigada. Postularase Gonzalo Durán para presidir a Mancomunidade? A ver, me gusta lo que hicimos, pero bueno, es un trabajo importante, da mucho trabajo y bueno, a ver, antes de hablar con mis compañeros no voy a decir eso porque hay otras opciones. Bueno, aí estaba Gonzalo Durán, declaracións a Canal Rías Baixas, pois non se pronuncia, non pecha a porta, iso sí, a intentar manter o poder na Mancomunidade do Salnés. Dende logo, xa comentábamos agora na pausa, ten un sistema de elección moi complicado, moi difícil tamén de entender e se quedar tamén de explicar, non, Maruxa? Claro, porque non é que a forza máis votada vaya elexindo, a ver, cada concello manda un alcalde e 2 concelleiros, non? Pero eses 2 concelleiros elixese nunha votación a unha única volta. Que pasa? Que normalmente hai acordos, por exemplo, entre os partidos da esquerda e consiguen que, se teñen votos suficientes, pois que o PP non leve ningún representante. No Grove, por exemplo, eu creo que podería perder todo representante do PP.
porque non lles dá o suficiente, sabes? Si o PSOE apoia os de Izquierda Unida, ou dalle para sacar os dous. Entón, a estas alturas, Gonzalo non se pode pronunciar porque é imposible saber cal vai a ser a representación. Eu creo que nadie sabe exactamente cal vai a ser a representación dos partidos da mancomunidade. E despois están os pactos. A alcaldesa, por exemplo, de Cambados, o ano pasado renunciou, hai 4 anos, renunciou a ir. Foron Tino e Víctor e un concelleiro do PP, pero agora non se sabe como. Entón, está todo no aire. E despois hai outra cousa, e que eu creo que Gonzalo conta co apoio dos independentes. Como pasou aí 4 anos. Como pasou hai 4 anos, o sea, hai 4 anos non houbo tal porque os independentes ao final apoiaron a Gonzalo Durán. E eu creo que este ano tamén o teñen claro. Haberá que ver que pasa, por exemplo, no Concello de Meaño se os independentes conseguen pactar co Partido Socialista. Pero independentemente de que consigan pactar, os independentes teñen un concelleiro xa. Pero digo que se en Meaño hai un apoio entre PSOE e independentes, ese Poden apoio se sacar os podría tres. trasladar despois á mancomunidade, non? Sí. Non sei como vedes, pregunto. Sí, podría ser, pero tamén hai Non, 4 anos todo apuntaba a que a Se iba a mancomunidade renovar. iba a ser do Partido Socialista, e no último momento quedou Gonzalo Durán en funcións, 4 anos en funcións. 4 anos en función, sí. E Pero agora non que tamén sabemos se creo que o levar un PSOE quinto non ou un estaba sexto. interesado en coller a mancomunidade. Pero neste novo mandato parece que pode haber esa posibilidade Sí, de sí, cambio. a lógica di Máis claro. que iso. Está máis claro que fai 4 anos. Sí, sí, sí. Yo non tengo tan claro. Hombre, parece, a posibilidade está aí, é máis claro. É máis Despois, máis ten os votos probable de- agora máis que hai 4 probable, anos. claro, É máis probable. máis Pode probable ser, que pero ten en despois cuenta que haya en outros Ribadumia intereses. a maioría dos votos van a ser para os independentes. En Meaño pode que tamén. E hai 4 anos en Ribadumia había un acordo PSOE e independentes gobernando que non se reflejou na mancomunidade, De feito non apoiaron a Cacabelos. Sí, pero que ao mellor non é alcalde Gonzalo. Presidente o Gonzalo. presidente, sí. Eu creo que si lle dan ao PP, que é o único que está aquí para presidila, E Gonzalo Gonzalo, Durán. sí. Bueno, e Sí, no sí, caso sí, de que vaya finalmente para o PSOE, vedes a Cacabelos, non, que era o principal interesado hai 4 anos, o alcalde do Grove, ou credes que 4 anos despois xa non? Hai Marusa que coñece eu máis non o o teño tema. tan claro tampouco. Eu creo que non teñen moitas ganas, sinceramente. Entonces, non hai discusión. Hai 4 anos eu creo que había como unha falta de interese, porque senón non se explica que Gonzalo Durán estuvera en funcións durante 4 anos e que non se fixera nada, non? E eu creo que Mira, hai 4 Cacabelos... anos había un voto decisivo que era de Sal, de Gonzalo Pita, e creo que se abstuvo ao final, non lembro ben, pero de repente, cando foi o pleno onde había que construir quen era presidente ou non, pois Gonzalo Pita foi o delegado en turismo da Mancomunidade do Salnés, e xa máis se volvou a falar de que si o Partido Socialista, que non sei quanto, porque xa estaba todo Claro, máis ou menos listo. A ver, o PP pode perder a maioría, como de feito non tiña maioría de concelleiros estes 4 anos, pero están os independientes de Meaño, os independientes de Ribadumia e Sal, que ao final acaban votando co PP, entón, por eso digo que eu non teño tan claro que haxa moitas máis posibilidades que hai 4 o corpo anos. que esta vez sí, pero Que bueno. vai... Home, eu creo que simbólicamente, sabes, si de verdad un partido como o PSOE queres significar o cambio de peso que está vendo nesta comarca, debería pelear e loitar por ela, non? E por sacala adiante. Bueno, pois veremos o que pasa finalmente na mancomunidade do Salnés, onde as cousas parece que xa están máis claras, e na Deputación de Pontevedra todo apunta a que polo menos o Partido Socialista vai continuar pois á fronte da institución provincial, onde mesmo a provincial do Partido Socialista pois pedía por aclamación que fose Carmela Silva a que continuase como presidenta da Deputación. Está por ver non agora de que xeito continúa o PSOE á fronte da Deputación, se cun goberno en minoría ou se pola contra pois reedita ese pacto que o que viña tendo atado agora, ese pacto co Bloque Nacionalista Galego. Aí vai haber varias cousas a ter en conta, non? Primeiro, que vai pasar en Pontevedra, o vai a entrar no goberno municipal o PSOE, non vai a entrar no goberno provincial o Bloque, non vai a entrar, como se van a ir cerrando eses pactos a nivel municipal dos que falábamos. Entonces, o único que está claro é que en Pontevedra o alcalde vai a ser Lores, que a presidenta da Diputación vai a ser Carmela, e que en Vilagarcía Alberto Durán vai a seguir Alberto Varela, perdón, vai a seguir sendo
o alcalde, non? Despois, hai... Tamén en Vilanova, Durán. Sí, no, tamén. No Grove Cacabelos, sí. No, pero Yo por creo que eso... Marta tamén o ten que claro. ten Pero por eso, absoluta, está claro, claro. pero por eso te digo, pero no caso que nos afecta, caso, ¿no? Sí, a clave é En si Pontevedra goberna en coalición ou en minoría. En con minoría casi apoios- mayoritarias. Con apoios puntuais, non? Eso é o que pode definir. Fai 4 anos o Bloque en Pontevedra decidiu gobernar en minoría, o sea, en maioría en solitario, perdón, con apoios puntuais. Ao final tuvo que apoiarse sobre todo no PSOE, en Tino Fernández. Este ano Tino Fernández di que eles son un socio de fiar, está tendendo llamán ao Bloque, a Lores, para que o meta no goberno. Que pode pasar? Pois, en principio, a investidura de Lores está garantida, a investidura de Carmela cando sexa tamén. Despois que haya acordos ou non, pois, creo que hai un tempo de reflexión. A mí me parece que Carmela é unha persona intelixente. Eu teño moitas simpatías por esa muller. E que perda a posibilidade de gobernar de novo con César Mosquera me resulta difícil de creer. Porque César Mosquera é un ciudadano que, ao mando de calquera institución, sabe pensar estratégicamente e sabe diferenciar o grau da palla. De feito, as dúas grandes áreas que tuvo na Diputación foron digamos, mobilidade e bueno, medio ambiente. Vamos a ver, composteiros e revitaliza y bueno, y lombos, podemos decir, así, resumidamente, por decir algo, pero bueno, máis que lombos humanizar, digamos, as áreas urbanas, as áreas pobladas, estas vilas ou vilanchos que foron nacendo e se foron desenvolvendo a partir do desenvolvemento económico de unha forma un pouco desestruturada, sin planificar, sin bueno, ocupar o territorio de calquera maneira, pois poñer un pouco de orden en iso realmente o que estaba facendo Mosquera, e ese xenerador, e perdona que sei que te interrumpo, pero ese generador de ideas que César Mosquera é un ingrediente moi doce para calquera goberno. E eu creo que Carmela asumiu como propios eses proxectos, non? Porque Carmela presumía da mobilidade e presumía da revitalización. Non sei o que pasaba por dentro, non sei o que pasaba dentro do goberno, pero desde logo desde fora é un goberno modélico. A 4 anos vistas, eso foi un goberno modélico. Imaginade que o bipartito da Xunta funciona así. E non empezan a pelear por el plan eólico, por el plan de las viviendas, por el plan tal, absolutamente. Feixeleais cada un pero porque hai masa encefálica no goberno. Realmente si hai masa encefálica, si non son unos, perdón por la palabra, pero unos cantamañanas metidos a políticos como desgraciadamente abundan, e non estou falando de ninguén en concreto, pero entendes, o sea, hai masa encefálica, hai ganas de que o país tire pa diante, e tanto Carmela como César Mosquera tiñan bastante claro, pese a que o peso de cada un era moi distinto e tal, pero eso non se notou, e foi para min, desde logo, desde fora, que eu por moito que traballase no ámbito municipal, pois vía tamén a Diputación desde fora e vía como unha máquina que funcionaba ben. Creo que neso estamos todos de acordo, vamos, que o goberno era un goberno máis alá de ser bipartito con unha cabeza visible, ou con dúas cabezas visibles, pero que non estaban... O xusto de visibles que tiñan. Esos dous sabían onde tiñan que estar e cal era o tamaño de representación de cada un. E que tiñan un fin común, o sea, porque César puxo en marcha Revitaliza, pero Carmela sumouse a él e foi un dos proxectos que máis promocionaron. Un compromiso institucional moi grande por parte dos dous. A sensación é esa, que foi un goberno exemplar, que non houve competencia entre eles. O que decía antes, ¿no? De que superon correxir os erros do bipartito, da bicefalia, non houbo bicefalia. Estaba Carmela, César
pois asumía perfectamente o papel dela e ela asumía o del. E non lle caían os anéis por decir que facía ben o outro. E había un respeto e eu casi me atrevo a decir unha admiración mutua polo papel de cada un. Se máis alá da cuestión política, a cuestión persoal, polo menos parecía que había boa sintonía. E aí é onde se ve a madurez da xente e da xente na política, realmente. Eso son os grandes exemplos que temos que tirar da vida política, que tirar deles para estar orgullosos da política, porque moitas veces estamos fartos da política porque nos dan uns espectáculos tremendos, non? Bueno, pois en Diputación eso non pasou e realmente dieron un exemplo magnífico de convivencia, de traballo en positivo, de creatividade, de tirar para adiante con temas absolutamente eruditos casi, non? Porque tanto o exemplo de Pontevedra como espacio de convivencia contemporánea interesante, seguro, de alta calidade, todo ese bagaxe, e despois o tema dos composteiros, que a mí me parece un plan que, si nos din que en Suecia funcionan así las cosas, nos quedamos claros que son suecos, pero funcionan en Pontevedra así, e o Galla ese plan, pase o que pase na Diputación, sea de novo pilotado por César Mosquera ou sexa pilotado por calquera outra persoa, siga para adiante, porque me parece algo precioso. Creo que non ten volta atrás, non? Hai 42 concellos que están adheridos a ese plan e agora non se entendería que se guardaran un caixón. Bueno, hai un montón de infraestructuras. Mira o plan eólico da Xunta. Mira o plan eólico da Xunta, que tú vías estudiabas máis ou menos esa aposta por desenvolver a enerxía fora das grandes circuitos das empresas enerxéticas convencionais, e decías, que maravilla. E mira que canto lles costou volver a regalar enerxía galega a Endesa. No caso do Revitaliza parece que continuará aí, non? Debería, vamos. Sobre todo tendo en conta que Pontevedra abanderou ese movimento de compostar vinculado a unha orden da Unión Europea, non? Unha directriz que di que no 2023 teñen que estar un tanto por cento dos residuos tratados de outra maneira. Fíxate tú que encima lle dan o valor engadido do aforro enerxético. Do aforro enerxético en que sentido? En evitar o desplazamento da porquería por aí. O sea, das emisións, sí. E das emisións dos camións que teñen que trasladar iso ata Sogama, depois queimalo, depois non sei que. O sea, ata iso, que eso non o di a Unión Europea, pero é o máis razonable do mundo, non? O sei que o Día do Medio Ambiente publicábamos no diario de Pontevedra que cada familia da provincia que está adherida, que vive nun concello dos que están adheridos ao plan Revitaliza, aforra 360 kilos ao ano de CO2, por todo ese residuos que non van a Sogama, non? Sí. Bueno, pois, sinto dicirvos que a compañía é grata, pero o tempo pasa voando, así que temos que ir deixando aquí, pois, graciñas a Pedro, José, a Maruxa e a Antón por participar esta noite neste Contrastes, e agardo, pois, volver tervos por aquí noutra ocasión. Agora nos facemos unha última pausa. De contado visita este plato de Contrastes o líder do Partido Popular de Catoira. El quere negociar co Bloque Nacionalista Galego un goberno alternativo ao veterano Alberto García. Ata agora. Aquí estamos xa de volta no Contrastes en Canal Rías Baixas. As eleccións municipais deixaron en Catoira un dos escenarios políticos máis candentes da nosa contorna. O histórico alcalde, o socialista Alberto García, perdeu a súa maioría absoluta. O PSOE quedou con 5 concelleiros, o BNG mantivo os seus 3 representantes e, por último, o Partido Popular subeu triplicando a súa presenza no concello. Tiña un concelleiro e agora vai ter 3 edís. Iván Cabaño, líder dos populares de Catoira, moi boas noites. Boas noites. Benvido ao Contrastes. A primeira pregunta é sobre esas posibles negociacións entre o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego de cara a artellar un goberno alternativo que, aparte do poder ao histórico veterano rexedor de Catoira, Alberto García, non sei se produciron xa esas conversas, se houbo polo menos algún tipo de achegamento entre o Partido Popular e o Bloque. En primeiro lugar, gracias por convidarme aquí ao programa, gracias, Dani. Pois sí, a verdade é que falamos de forma telefónica e decidíramos, en primeiro lugar, pois ter unha reunión onde achegaríamos propostas
para poder facer un goberno alternativo ao Partido Socialista. Pasada esa chamada, esa decisión de ter, esa reunión, pois resulta que dende o BNG, dende arriba, dende Santiago, pois decidiron dicirlle ao candidato en Catoira que, que non se podía reunir con nós. Entón, a verdade é que iso pareceunos moi mal, tanto a nós como a moitos veciños de Catoira, que estaban esperando pois un cambio, un goberno alternativo, que o Partido Popular e o BNG pois se entenderan e se sentasen a falar. Entón, ao parecer, o candidato en Catoira pois razoaron un pouco e parece ser que van a levar o tema á Asamblea, e o que se decida en Asamblea pois supoño que xa o que fagan. Entón, nestes momentos estamos esperando a ver se esa Asamblea pois decide que pode haber un goberno alternativo, que nos podemos sentar, que podemos dialogar, que podemos falar, como é o normal e o evidente. Pois, se así o deciden, pois sentarémonos, dialogaremos, falaremos e buscaremos un goberno alternativo ao goberno de Alberto García, que xa son 30 anos dos que xa estamos moi cansados. Pero certo, teme que recoñecer que unhas negociacións, unha posible negociación para a creación dun goberno alternativo entre o PP e o BNG, cando menos é curioso, non soe ser habitual, non? Sí, é moi curioso, pero tamén era curioso un rapaz de 22 anos dirixindo un partido e mira, pois parece ser que conseguimos un equipo traballador, un gran equipo e que ao final acabou funcionando, sacamos un moi bo resultado. Nós pensábamos que o mellor resultado en 22 anos, pero ao parecer non en 22 anos, é na historia do Partido Popular en Catoira, porque o outro día, comentaronme que non, que estábamos equivocados, non en 22 anos. É magnífico, entón, pois, por que non vamos a sentarnos, por que non vamos a facer política local conxuntamente co BNG, cando é algo que nos interesa a nós, que lle interesa ao BNG, e sobre todo que lle interesa a Catoira, porque non nos confundamos, hai que mirar por Catoira, e o ben de Catoira pois é sentarse e falar, sen dúbida. O BNG xa marcou esas liñas vermellas de que non haxe esas negociacións entre vostede e o candidato do Bloque Nacionalista Galego, non sei, dende a súa formación do Partido Popular, tanto a nivel provincial como a nivel galego, pois se lle dixeron algo, se lle dixeron, pois vaya vostede frenando porque co BNG non imos a ningún lado. A nós non nos gustou nada que se veñeran meter en Catoira, que non se debería meter en Catoira. En Catoira votaron por Xan Castaño, os votantes do BNG, non votaron por Ana Pontón, entonces quen debe decidir é Xan Castaño e o seu equipo, que son os que levaron os votos. Entón, pois, queremos que decidan eles e queremos que se senten con nós e poder falar, vamos, que mal lle ten para Ana Pontón que falemos, dalle medo que falemos o BNG co Partido Popular, porque nós teñamos un logo que a eles non lle gusten, non significa que vayamos a facer mal, que sexamos malos ou que vayamos prexudicar ao BNG, non ten por qué, ao revés, podemos facer grandes cousas para Catoira, sentarnos co BNG, negociar e chegar a un acordo como persoas normales e sensatas. O Partido Popular, a verdade é que o Partido Popular doulle un gran exemplo ao BNG de como se debe actuar, porque Alfonso Rueda saiu á radio e dixo con todas as palabras que o candidato de Catoira estaba sentándose, falando e negociando é o que debería facer todos os candidatos con todas as formacións políticas, porque eles teñen o logo do BNG e nós do PP non excluye que nos poidamos sentar a falar. Ao revés, hai que sentarse a falar e hai que chegar a acordos, porque iso é a política, iso é o que quere a xente. A cidadanía e os veciños de Catoira queren que nos entendamos, porque levamos 30 anos sin entendernos, pois é momento de sentarnos e entendernos. O certo é que o caso de Catoira pois sí que pode extrapolar o debate non ao resto de Galicia, incluso ao resto de España, porque se trazan esas liñas vermellas moitas veces, incluso antes de escoitarse entre as diferentes formacións, as diferentes opcións políticas, por moitas diferenzas que poida existir non entre uns e outros, non? Por que se trazan antes de tempo, se cadre, esas liñas vermellas? Sí, moitas veces antes de tempo, pero bueno, a política autonómica é unha política pois diferente á política municipal. Na política municipal é moito máis sinxelo poder sentarnos e falar, porque, como se veu nun debate que fixemos aquí, o candidato do BNG máis nós, pois coincidíamos en moitas cousas, non en todas, evidentemente, por eso somos partidos distintos, pero en moitas cousas. O que sí non entendemos é que, bueno, dende arriba, pois lle impoñan, como leva o logo do Partido Popular, non nos sentemos con eles, perdona, mira, vámonos a sentar, vamos a falar, e se non lle gusta as negociacións, pois comprendemos perfectamente que non negocien con nós, igual que nós faremos o mesmo, pero o que non poden é vir aquí, dar direccións dende Santiago e dicirnos o que temos que facer ou o que non en Catoira. E menos cando é alguén que ni siquiera sabe como está a situación en Catoira, que ni siquiera pisou Catoira e que non ten nin idea do que estaba pasando en Catoira durante 30 anos. Porque igual non lle dixeron a Ana Pontón que somos o concello máis endeudado de España con menos de 5.000 habitantes. Igual non lle dixeron a situación nas que está a lista de espera de máis de 100 maiores para a atención social en Catoira. Igual non lle dixeron a débeda, igual un montón de cousas que ela non comprende e que, ao mellor, xuntándose o BNG e o Partido Popular, damos unha solución. Se eles creen que poden gobernar Catoira, nós, se o creemos, pois negociemos, miremos unha forma alternativa a Alberto García, porque senón o único que nos quedan son outros 4 anos máis de Alberto García, que se suman a eses 30 anos,
que van a dar moi mal resultado para Catoira. Como decía vostede, o BNG vai decidir nesa asamblea o futuro da alcaldía. Non sei se, dende que se fixo público esta decisión, vostede tivo a oportunidade de falar co candidato do bloque, pois un poquinho para analizar como vai ser ese proceso ata chegar a esa asamblea do bloque. No, a verdade é que non volvemos a falar máis, porque, bueno, despois de que se cortaran as relacións dende Santiago, pois nos esperamos, nos apuramos un pouco máis ao BNG en Catoira para que dixeran, pensade por vós mesmos. Iso foi o que intentamos nos transmitir, sobre todo nas redes sociales, e máis na prensa, pensade un pouco por vós mesmos, e se vos din que algo está mal e vos non credes que está mal, pois ide contra iso, sentadevos a falar con nós. Entón, bueno, non tuvemos máis relación co BNG, estamos esperando a que se faga esa asamblea, que decidan, e que, bueno, que se poñan en contacto con nós para poder facer ese goberno alternativo, sen dúbida. E no caso de que finalmente non se produzan esas negociacións, que vai pasar en Catoira? O PP apoiaría a investidura de Xan Castaño, tedes os mesmos concelleiros, 3 e 3, pero sí que é certo que por número de votos o BNG collitou uns cantos máis, uns 60 máis que o Partido Popular. Non sei se tedes en mente, por exemplo, unha posible investidura do candidato do bloque, que o Partido Popular vote na investidura polo BNG? No, se el non quere gobernar, pois non vamos a obligar a gobernar, vamos, só faltaría. O que vai ter que darlle explicacións aos seus votantes, que menos, é dicirlle, non, mira, que o Partido Popular quería negociar, quería mirar unhas medidas boas para Catoira, quería dar solucións a problemas que temos en Catoira, pero nós non quixamos, vai ter que dicirlle iso, e nós vamos a apurar a situación para que el se vexe obligado a dicirlo. En moitas ocasións que vamos ter nestes 4 anos, mentres Alberto García siga facendo o que el queira, pois, nese momento estaremos yo dicindo continuamente aos seus votantes, apurando e dar explicacións, porque é o que debe facer, dar explicacións de que non quixo sentarse, non quixo falar e non quixo mirar o ben de Catoira, simplemente as siglas do seu partido para estas próximas eleccións autonómicas, pois non nos parece xusto para Catoira. Entón, que lle vamos a dicir? Pois para eso, para as próximas eleccións, se non van a querer gobernar, ni van a querer negociar, que se presenten pola lista do Partido Socialista, porque, vamos, é que o único que están facendo é de muleta para o Partido Socialista para que Alberto García continúe máis anos no goberno. Ou seja, que o Partido Popular sí que pon esa condición, non? Se non hai negociacións, non haberá apoio na investidura. No, se non hai negociacións, non vai haber apoio na investidura, porque, para empezar, non nos parece xusto, nin para nós, nin que lle obliguemos a eles a facer algo que non queren. É que se eles non queren, pois non lle vamos obligar a que Xan sexa alcalde. E nós, pola nosa parte, debémonos aos nosos votantes, sabemos que eles sí queren que Alberto García se vaya, igual que os do BNG, pero, bueno, non vamos a coller, votar por eles, porque nós estamos aquí para mirar algo por Catoira, investindo a Xan e o bloque, pois nós non vamos ter nin algo que facer no goberno, nin vamos estar dentro dese goberno, nin vamos poder decidir case nada, vamos levar propostas a plenos, pero non vamos estar aí no goberno, nin vamos poder botarlle unha man á xente. Entón, pois non vamos a investilos. A nosa proposta era negociar e os dous xuntos poder gobernar, porque seguro que teñen ideas moi boas e nós tamén as temos, eso como sin dúbida. bipartito, dentro do Executivo tamén o Partido Popular. Sí. De feito, é unha pregunta que lle facer a él, seguramente en algún momento, se nós levásemos o logo de outro partido, de Compromiso por Galicia ou de Independentes, entón si negociarían con nós, non negocian polo noso logo. O problema é o noso logo. Eso diremos yo a ele, diremos yo a Ana Pontón se é necesario. É o noso logo o problema. Que prexuicio tendes contra o noso logo? E cree que un bipartito entre o PP e o BNG daría estabilidade ao Concello de Catoira? Pois creemos que teñen grandes ideas eles, sin dúbida, nós non menospreciamos, non queremos que todo o que queiran facer está mal, e nós tamén as temos, creo que podemos nos poñer de acordo, e se esas propostas pois que nós temos e as deles que son boas as xuntamos, creo que podemos facer moitas cousas boas por Catoira. Ademais, bipartito, a forma de gobernar, ao mellor non sería o bipartito, é que iso tamén o temos que negociar, pero se non dan pé a sentarnos para poder negociar, é que non hai forma de decidir, non, faríamos un bipartito, non gobernaría un tanto tempo outro tanto, gobernaría tal de alcalde, outro sería tenente alcalde, vamos, é que non hai forma deso. E de todas formas, o que menos nos importa, sin dúbida, é a repartición de cargos. O que máis nos importa é unhas medidas que necesita Catoira con extrema rapidez, porque, vamos, é que se nos vai o Concello. Se nos vai o Concello, camiño a ser intervido, camiño a que non hai traballo, camiño a que se nos vai a xente, camiño a que é unha mala situación terrible. Entón, queremos unhas medidas que se implementen e que se fagan ya, no menos tempo posible, e para iso necesitamos negociar. Se non se deixamos a Alberto García ca mesma pasividade que ven aos debates, por exemplo, aquí, e se senta e non fai ninguna proposta, vamos, é que iso non vai avanzar o Concello nin de broma.
Bueno, entón, se vostedes non votan polo BNG no pleno de investidura do próximo día 15, ou ben se votan por vostedes mesmos, ou ben se absteñen, pero dese xeito, en vez de entregar a alcaldía, digamos, ao BNG, ya entregarían ao Partido Socialista, quen leva gobernando na vila, como vostede di, 30 anos. Sí, pero bueno, nós non lle entregamos, son eles que non queren negociar, e por ese motivo vai gobernar Alberto García, porque nós, volvemos a repetir, estamos para negociar. Se negociamos, non vai gobernar Alberto García. Se o candidato do BNG non quere, pois vai gobernar Alberto García, obviamente, pero non vamos a coller, regalarlle nada a ningún partido, e menos cando eles non queren, porque se quixeran, pois sentaríanse a falar con nós. Pero se eles non queren gobernar e non queren pois facer un trato, non queren facer un pacto, non queren sentarse a mirar que medidas son boas para Catoira, simplemente van chegar ali, vámonos a presentar, e despois xa veremos. Mira, nós queremos saber que é o que queredes facer, cales son as vosas ideas para Catoira, que tendes pensado, como ides solucionar este tema, este outro tema. Por iso é moi importante que tomen unha decisión rápido, porque necesitamos sentarnos, necesitamos dialogar, necesitamos ver a vos que queredes facer con isto, e que queredes facer con este outro problema, e dar solucións, falalas, negocialas, poñernos de acordo. Bueno, iso é o principal, non chegar a un pleno e dicir, ala, invísteme. Perdona, a política non é eso. É menos a política que queren os veciños. Os veciños non queren que un chegue ali e eu quero ser alcalde. Ala, vótame. Perdona, mira, isto non funciona así. Igual que eu, tamén me podo presentar e dicir, yo, BNG, mira, vótame. Eu xa non lle digo a BNG eso. Eu que lle digo é, vamos a sentarnos e vamos a falar, porque estamos nun momento de falar. E a política é falar, entendernos. Eso é a verdadeira política, non discutir e pegarnos continuamente, que é o que se fixo sempre en Catoira. Pois non, nós non viñamos eso, viñamos a mirar polos veciños, se hai algo mal, dicímolo, sin pelos na lengua, non temos problema en dicilo, pero, sin dúbida, para facer as cousas hai que falar e chegar a consenso. Tanto o Partido Popular como o BNG durante toda a campaña electoral falaron de que era necesario un cambio en Catoira, de que facía falta unha rexeneración do Concello, pero todo apunta a que tal como están as cousas van quedar como están. Pois sí, ao parecer, se o BNG nesa asamblea non decide chegar a negociar con nós, pois van quedar tal e como están, pese a que estiveron dicindo durante toda a campaña queremos cambio, estamos cansados de Alberto García, cando teñen a oportunidade de quitar a Alberto García, pois non se moven e non a quitan porque dende Santiago non lle deixan, pois. Volvemos ao mismo, hai que mirar por Catoira, porque quen puxo a ese señor aí e a eses 3 concejales aí foron os veciños de Catoira, non foron dende Santiago. Entón, dende Santiago non veu un voto, veu dende Catoira. Esa xente que confiou neles, pois é o que lle deben vir, negociar e quitar a Alberto García, porque non nos engañemos, esa xente votou ao BNG e a nosa xente votou ao Partido Popular porque non queren máis Alberto García en Catoira. Entón, é de sentarse, falar e buscar a solución para quitar a Alberto García dunha vez de todas. Bueno, o Partido Popular incrementou a súa representación, xa dicía ao comezo, uns resultados positivos de onde viñamos ata onde estamos, con un concelleiro hai 4 anos no 2015, agora con 3, porque cree vostede que os veciños de Catoira confiaron na súa proposta, na proposta do Partido Popular? Confiaron, sen dúbida, principalmente polo gran equipo que logramos xuntar, polo traballo que fixamos porta a porta, temos máis de 1100 portas en Catoira, máis de 1100 casas, e recorrémolas todas varias veces. Xa sexa con revistas, con publicidade, escoitando os veciños que necesitan, temos todo apuntado, sabemos das necesidades de cada un, e vamos a levar esas necesidades, sen dúbida, ao pleno para que se lle dé unha solución. Hasta a máis mínima cousa que se necesita en Catoira, porque calquera pequeno detalle acaba facendo un gran concello. Entón, vámoslo a levar todo, sabémoslo todo, e vámonos, a sentar con quen sexa necesario para dar solución. Ese foi o que, creo eu, na miña opinión, o que nos dou un gran resultado, que fixo que a xente confiara en nós, e máis despois, sobre todo o que fixo Alberto García, que, chegou un punto onde a xente xa estaba cansada, onde todos os despropósitos xa cansaron a boa parte, a máis da metade da xente que votou, e, creo que esa xente dixo é o momento de cambiar, é o momento de dar a oportunidade á xente nova, é o momento de dar a oportunidade a un equipo traballador, un equipo que se esforzou, un equipo que estuvo sempre aí, e, pois parece ser que lle deron esa oportunidade, que agora temos a oportunidade de cambiar o Concello de Catoira, depende do BNG. Agora que di vostede de falar con todos, non sei se tivo ocasión de conversar co candidato do Partido Socialista, co actual alcalde en funcións un poquinho tras as eleccións, non sei se tiveron ocasión de charlar. Tras as eleccións eu transmitinlle a miña noraboa, porque ganou as eleccións, eso sin dúbida, que menos que transmitirlle a noraboa, e logo, pois, nada máis, a verdade é que non houve ninguna conversa, el sabe perfectamente que non nos gustou o que fixo hasta ahora, non nos gustou a forma na que xestionou o Concello, e que, que nos buscábamos un cambio igual que a xente que nos votou, pois entonces poucas conversas hubo, a prensa foi clara, preguntounos se lle cerrábamos a porta e nos cerramos ya, e aí quedou a situación. Cando se soubo
que vostede ia ser o candidato, moito se falou tamén da súa idade, é un candidato moi mozo, ten 22 anos, se non me trabuco, foi unha aposta arriscada, non sei se finalmente deu os seus froitos apostar por este candidato. Bueno, a verdade, eu non debería ser quen o dixese, eu se debería de dicilo a cidadanía de Catoira e os veciños, pero bueno, para moitos, pois supoño que sí, para o resultado, mirando o resultado, pois creo que sí, agradézolle moito a Alfonso Rueda, a Cores Tourís, a Miguel, a todos os que confiaron en min e ao Partido Popular en xeral, porque, bueno, non é fácil poñer a un rapaz de 22 anos a levar un concello, é unha aposta moi arriesgada, confiaron en min, e, bueno, pois, que menos que agradecerllo, darlle, bueno, as gracias, e se creen que foi un bo resultado, que, según me transmiteu a min Alfonso Rueda, para el sí que foi, pois, a noraboa ao partido polo traballo que fixemos e a noraboa ao equipo que temos en Catoira, porque é maravilloso, maravilloso. Voy a preguntar, xa especulando co seu futuro político, non sei se cadra dentro de 10 ou 15 anos onde se ve vostede, dentro do seu partido quizáis e tamén na actividade pública. Eu véxome, sin dúbida, por agora traballando por Catoira, levando Catoira pois o máximo tempo posible que poida, mirando sempre por Catoira. No momento no que vexa que non son o candidato idóneo para Catoira, pois eu mesmo me apartarei, sin dúbida, que é como debería facer todo político. Logo, pois, o partido decidirá, eu non sei que ten pensado facer o Partido Popular comigo, pero sin dúbida de Catoira entre non me vou. Aí vou estar en Catoira, se me quere dar algunha outra oportunidade en algún lado, pois eu estarei encantado de traballar polo Partido Popular, que é o que me debo. E logo, pois, bueno, eu acabo de graduarme en Filosofía, prepararei o máster para a educación e intentarei, pois, comezar a exercer de mestre. Bueno, pois estaremos atentos a ver que acontece finalmente en Catoira, paso que pase, o 15 de xuño, o día do pleno de investidura, pois sairemos definitivamente de dúbidas. Sen dúbida. Iván Cabaño, candidato do Partido Popular no Concello de Catoira, graciñas por achegarse esta noite ata o Contrastes. Gracias a vos. Pois así poñemos o punto final ao programa de hoxe co candidato do Partido Popular de Catoira, así rematamos este Contrastes. Vémonos o vindeiro mércores con máis análise e máis opinión. Adeus.